O xulgado do contencioso administrativo fallou a favor da empresa Servizos dos Concellos Galegos que denunciaba a adhesión de MEIS ao contrato mancomunado da recollida do lixo con Cambados e Vilanova. A sentenza permite recurso e a mancomunidade alegará que a empresa non está legitimada para actuar no proceso. Ten unha falta de legitimación para ser parte nese procedimento. Por qué? Porque nin concurriu o último concurso que fixemos en MEIS, nin concurriu tampouco o concurso da mancomunidade. Segundo a presidenta, este é o motivo principal, pero o recurso inclúe máis alegacións. Marta Giraldez está segura que o servizo se seguirá prestando con total normalidade. O contrato da mancomunidade, os plegos da mancomunidade poñían claramente que se podía modificar o contrato sempre que non supuxera a modificación do 50% do volumen ou da cuantificación económica. E MEIS, que MEIS incorporara posteriormente a Vilanova e a Cambados, non supoñía esa modificación. A pesar da seguridade de Marta Giraldez, dende o PP de MEIS non están conformes coas súas alegacións e consideran que a alcaldesa actuou de forma irregular adheríndose ao contrato mancomunado e non convocando un novo concurso. Eu creo que estamos ante un escándalo de proporcións mayúsculas, porque xa non é o que estaba dicindo, vemos dicindo dende o PP de MEIS fai uns cuantos anos, sino que hai unha sentenza, hai un xuiz que está dicindo neste caso que hai falta de transparencia e unha mala xestión por parte do Concello de MEIS na contratación do servizo do lixo. Marta Giraldez defende a súa xestión, xa que o contrato anterior era totalmente fraudulento e a empresa non se presentou a un novo concurso. Porque nesta legislatura nos chegamos con unhas bases aprobadas polo Partido Popular a 4 ou 5 días dunhas eleccións, se quedaron solos no pleno porque a oposición nos levantamos, nos as tumbamos, o Partido Popular que as aprobara nese pleno votou a favor de tumbalas, porque eran unhas bases bastante irregulares e dirixidas a que se lle adjudicara o contrato á empresa que o viña prestando. Non nos gustaron ao goberno de MEIS esas bases e por iso as tumbamos. E o Partido Popular sorprendentemente votou a favor, sacamos un segundo concurso, non quedou deserto. Os populares tamén culpan a socialista de que este novo contrato custará preto de 400.000 euros máis aos veciños de MEIS. Esta concesión a dedo por parte da alcaldesa á empresa Valoriza está supoñendo a cada un dos veciños e veciñas de MEIS, repito, o ano un custe adicional de 80.000 euros, é dicir, que nun contrato de 5 anos vamos a gastar máis de 400.000 euros con respecto ao contrato anterior de servizo de basura. A alcaldesa alega que esta suba débese ás melloras do servizo. 2 camións novos, xa non temos camións ca rodas planas que se salgan da carretera, xa non temos contenedores rachados que lle caen as bolsas de basura, se están colocando contenedores novos, se colocaron contenedores novos en case todo o concello, conleva máis contenedores de reciclaxe, de cartón, de plástico. O contrato é máis caro porque ten bastantes máis prestacións que as que teñamos antes. Igual a candidata do Partido Popular, como non se entera do que pasa neste concello, non o sabe. A marxe do recurso, dende a mancomunidade anuncian que continuarán recorrendo en todas as instancias conscientes do seu bo facer. Mentres tanto, o servizo continuará con total normalidade.